As doce e media desta mañá tivo lugar no Centro Cultural Lustres Rivas a presentación do Festival de Danza Contemporánea de Ribeira coa participación da Edil Elvira Pisos e do profesor de danza Vicente Colomer. O festival terá lugar este venres, ás 4 da tarde, ás 21 horas no Auditorio Municipal de Ribeira. O mestre de danza Vicente Colomer explicou como vai a transcurrir o festival festival de mañán vai ser un festival é a festa da danza, non? Para os rapaces despois dun ano traballando, pois eh, é o día no que eles poden subir un escenario e amosar o seu traballo e, e disfrutar dun escenario, disfrutar de, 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 de facer o que saben facer diante dun público, non? A, ah, A, a visión que que eu vés, ou sea, a idea que eu teño sempre deste tipo de festivales non é facer un festival pechado para os pais e nais dos rapaces como normalmente se como se entende un fin de curso, non, sino facer unha gala de danza en toda a súa extensión, non facer un festival que poda que podas sentirse atraído calqueira persona de Ribeira, que queira vir a ver un espectáculo de danza sin máis, non é un espectáculo que está estructurado dunha maneira para que calqueira espectador sin ter ningún tipo de vínculo ca xente da escola poida disfrutar dun espectáculo de danza. A concejala de Xuventude, Elvira Pisos, insistiu na súa apetencia de poder ver o auditorio cheo de xente que a mí me gustaría que, que o auditorio estuvera cheo o ano pasado Vicente de forma un pouco sin que o supera a xente ou, ou como sorpresa, digamos así, pois subeuse el tamén tamén o escenario Eh, eu non sei se o vai a facer ou non o vai a facer este ano eu espero que sí, que se suba ao escenario que as súas alumnas As entradas serán de balde e recolleránse media hora antes de dar comezo ao festival, que terá unha duración aproximada dunha hora.